que tal, como están? Hoxe toca tarde de troula, porque estamos no día grande do Entroido Compostelán. E bueno, saben que teño aquí os meus compañeiros porque entre Carlos, Elena e máis eu imos lle dar conta de todo o que pase neste desfile. Teño aquí a Miki, que hoxe imos tirar moito das orellas, que se está portando un pouco mal e pra mala. Elena, bueno, non sei se queredes decir unhas palabras. É unha cousa pura. Pois apuramos, Elena. Imos aló. Que isto comeza. Imos alá, que temos moita presa para darlles conta de todo o que pase. Apura. Vamos alá. Estamos aquí cuns payasos moi particulares, porque van patas para arriba. Isto como é? Bueno, desta vez quixemos ser diferentes, entonces como está todo un pouco ao revés, nós queremos simbolizarlo desta maneira. Vamos vendo todo o mundo ao revés. E cantos sodes na comparsa? Nós somos 17. E de onde vides? Nós vimos do Ayuntamento de Paderne, Betanzos. Vindes de lonxe? Vimos de lonxe, sí. E por que vides a Santiago, entón? Bueno, porque nós xa tivemos o ano pasado unha experiencia que viñemos de meninas de reciclaxe, gustounos o paseo, este ano volvemos a repetir, na máis. Moi ben, pois que teñades moita sorte, que ademais vindes maiores e pequenos, non? Sí, somos familia, non somos asociación, somos todos familia e amigos, e así estamos. Moi ben, pois xa vou sair daqui porque me están aquí xa... Xa me deixan sitio os payasos, que pasedes moi ben, vale? Estou aquí con dúas rapazas que coloridas van totalmente, pero contame de que o disfraz e como está feito, a ver. Bueno, pois vamos de Por Dioseros Ricos, está feito con bolsas de basura, con cápsulas de café, cos tapóns do leite, non sei, con la... que máis? Moi ben, todo feito por vós, non? Home. E de onde vides? Quen sodes? Que comparsa sodes? Armatroulas de Laraño. Bueno, vos sempre vides con cousas feitas por vós, non? Sempre. Ou sexa que moito traballo. Sí. Canto tempo levades traballando no disfraz? 3 meses, polo menos. Bueno, pois teño que dicir que ides ben guapas, Ai! Gústavos vir ao desfile de Santiago? Claro. Pois... Bueno, nada, que facemos o disfraz especialmente para vir aquí, que é no sitio no que mellor pasamos. Moi ben, pois agora facédeme de modelos, que vamos a ver que guapas vides, dade así unhas voltiñas, a ver que... Este ano tiveste sorte que non chove, pero se chovera xa ibades preparadas, non? Home, pa un ano que vimos preparados e non chove. Por o ano pasado mollastes vos moito? Moito. Bueno, pois este ano, si eso de sombrilla para o sol. Bueno, pois que pasades moi ben, vale? Chao. Hoxe o que vemos é que hai moito colorido aquí na estación para comezar este desfile, e aquí estamos con outra comparsa que por cor que non sexa, de onde vides? Desde Teo. Desde Teo. Participades sempre no desfile? No, este é o segundo ano. O segundo ano, ou sexa que vos gustou o ano pasado? Sí, no, o ano pasado non viña, pois o ano que viñeste. Sí. E de que ides, entón? Contame un pouquiño como é o traxe. De flores, De flores? de fantasía, de... Pero o traxe é feito por vos? Sí, sí, sí. E canto tempo vos levou 3 facer? meses ou así, 4 meses. Bueno, moito traballo logo. Así que supoño que esperaredes ao mellor algún premio ou algo, non? De recompensa. A ver. Pero o importante é pasalo ben. Sí, sí, sí. Ademais, temos unha tarde bonita. Sí, pero un foro aire. Bueno, pero os traxes non sufrirán moito. No, creo que non. Bueno, pois pasadio moi ben, entón. Elsie, go away from me. I don't tell you we done already. Cause the way you're doing things on your own, I'm begging you, girl, go and leave me alone. I hear as I gone to work, you're bringing man in the house and go quick before I get... O WhatsApp está moi de moda e non podía faltar neste desfile de Entroido en Santiago. E teño por aquí moitas cariñas, a ver, vámonos poñer mirando para a cámara. De que vides entón? Dos emoticonos? Sí, de emoticonos. de WhatsApp. Como? Dos emoticonos de WhatsApp. E mira, e ti tes WhatsApp? Non. Ah, eres moi pequeno, non? Sí. E traedes todos a mesma cara ou cada un é unha distinta? Cada un ten unha cara distinta. Ai, a ver, a túa cal é?
Sonriente. A túa é sonriente, é verdade, que vemos por aquí a boca. A túa calé? A miña é guiñando un ollo e botando a lingua. É verdade, aquí temos a lingua. E como fixestes estes disfraces? Primeiro tivemos que cortar a tela e facer as partes da cara e despois os pegamos todos, pegamos a tela e recortamos. E traballamos moito. E mira, de onde vindes vos? De onde sodes? Da Asociación do Castiñeiriño. Ah, e fixéstelo na asociación entón, o disfraz? Sí. E como se che ocurriu ir de banda? Por internet. Buscando un disfraz por internet. E como fixeches esta? Esta caixa de que era? Porque é ben grande. No sé. Non sabe? Atopachela pola casa? ¿Qué? No, me la dio un señor. Ah, deroncha. E vas participar no desfile ou ves a mirar? A mirar. E non te animaches logo a participar? No. Non tes ganas de andar? No. De Pac-Man, de Mission Frío. De Misión Frío? Que sodes? Dunha asociación? Da Casa Agraria. É como a sitio onde se faen as cousas a comunidade. E quen fixo os disfraces? Toda a xente. E contame un poquinho como os fixestes. A ver, collemos a tela e cortaslla coa forma dos ollos e despois pegalla con silicona. A cuarta. A cuarta? Bueno, pois viredes con ganas de pasalo moi ben, non? Sí. Aquí temos unha comparsa que ten moita variedade. A ver, explicádeme cal é cada personaxe. A ver, vamos disfrazados representando os protagonistas da película Up, a de Disney. Entón, un grupiño vamos de exploradoras, outro grupiño van de gamusinos, outro grupiño van os maiores da nosa residencia van interpretando os personaxes de Carl e de Eli. De feito, ali temos José vai de Carl, Fernando que vai de Carl tamén, e tamén temos a outro grupo que vai de casas. Faltan os globos. Tamén levades os globos? Tamén levamos os globos, levámonos nas casas e tamén na nosa furgoneta. Ai, moi ben. Ou seja, que cada un vai caracterizado do seu. Sí. E de onde sodes? De algunha asociación, de algún centro? Non, somos da residencia de terceira idade, Geriatro Santiago. Ah, moi ben. Ou seja, que ides todos aquí mezclados, non? De todas as idades. Si, todas as idades. Vamos residentes, traballadores, fillos dos traballadores, amigas dos fillos dos traballadores, un total de 40 persoas. Moi ben, é a primeira vez que vides o Si, desfile? é a primeira vez, si. Ah, bueno, pois logo a pasalo moi ben, que ademais tedes moi boa tarde este ano. Si, a verdade, temos moita sorte. Pois a pasalo moi ben, vale? Wednesday was another one. Thursday it was a bajan. Go quick, Elsie, go away. Don't stay here another day. I'm gonna kill you when I get angry. So Elsie, go away from me. Oh la la, oh la la. That is why you take me for a bloody fool. I say shut your mouth, just leave and go. There is nothing again I want to know. When I pick you up, you was like a lamb, but now you're a bloody Sam. You was than a man-eating lion. Elsie, you like too much. Bueno, xa estamos vendo por aquí atrás os tambores, está a piques de comezar o desfile e atopamos por aquí unha cara coñecida. Contanos que tal estás a vivir este comezo do Entroido en Compostela, este día grande. Pois afortunadamente, como tempo a campaña, a verdade que moi ben, con moitísima ilusión, vendo todos os rapaces, xóvenes, maiores que están aquí a participar no desfile. Vemos que María Antón sempre se involucra bastante, xa foi carteira real, agora tamén ven aquí disfrazada no Entroido, non sei se lle gustan estas cousas. Aparte de que me gustan estas cousas, creo que tamén un pouco de responsabilidade, involucrarse co que fan os veciños e veciñas de Santiago de Compostela e animar que participen das festas, pois casi, aparte de que me gusta realmente, pois é unha obriga. Xa botou un vistazo por toda a estación, que lle pareceron os disfraces? Pois sí, estiven vendo, a verdade é que hai disfraces moi curiosos, hai moito traballo detrás de moitos disfraces, estamos vendo aquí agora as comparsas e realmente todos os traballos que están feitos a man teñen unha labor, un talento e unha ilusión detrás dignos de alabar.
Agora no desfile non vai a ir, ou si? Non, agora estaremos por aquí vendo un pouquiño todos os que se van a presentar e despois todo o xurado nos vamos ao sitio reservado que é o Hotel Compostela para ver dende ali o gran desfile. Bueno, difícil elección, hoxe. Difícil a elección, pero bueno, como alguén tens que ser escollido, pois intentaremos facelo lo mellor posible. Moi ben, pois a desfrutar moito, María. Grazas. Acabamos de falar con María Antón, coa concelleira, agora temos aquí o alcalde que non se animou a disfrazarse. O alcalde vai disfrazado de alcalde. Bueno, xa é bastante, non? Disfrazarse de alcalde. Nesta legislatura creo que é o disfraz máis cotizado. Non sei se viu por aí neste repaso que está facendo pola estación alguén que tamén vai a disfrazado de alcalde. Bueno, non, a verdade é que sorprendeume, pero estou seguro que haberá algún, non teño ninguna dúbida. Como está vendo o panorama? Que está parecendo? A verdade é que como casi que sempre, todos os anos igual, fai frío, é certo, non chove, moitísimo ánimo. E que lle parecen os disfraces? Hai moi bo ambiente? Hai disfraces moi elaborados, a verdade é que hai que recoñecer o traballo, a dedicación e pois o que fixo a xente que estiven pois falando con eles e que dende o mes de setembro estiveron pois facendo eses disfraces e agora están a pasar un bo rato e a disfrutar da cidade, que é o que temos que facer. É difícil elección, non? Despois para dar os premios. Si, a verdade é que eu teño a sorte de que non son membro do xurado, polo tanto non me toca, eu podo criticar e logo despois opinar como o resto, pero non teño que decidir. Moi ben, pois a pasalo ben esta tarde. Graciñas. Graciñas. O que ten o Entroido de Santiago é que sempre che dá sorpresas. E unha sorpresa é a que temos aquí. Temos ao mesmísimo Pablo Iglesias, a Luis Bárcenas, que xa saiu de prisión, acompañados do alcalde de Santiago. Imos primeiro con Pablo, non sei, estás moi liado, pero acabaches aquí, non sei como. Si, no, vim facer unha tertulia de la tuerca aquí ao Hostal dos Reyes Católicos. E nada, dixeronme que o Entroido aquí en Santiago tiña unha volta invitado polo alcalde. Señor alcalde, vexo que está vostede para correr como sempre. Boas tardes, estou un pouco abandonado, pero os invitaronme aquí os carnavaleiros de Barcala a participar aquí no Entroido con eles, e entonces animeime. Despois, elle de pegar unhas carreiras, se Deus quere. Non sei se de caras municipais lle ben vir acompañado do señor Bárcenas. Bueno, a verdad que o home anda bastante libre esta temporada e apuntóusenos aquí a comparsa. Luis, que tal? Que tal despois de pasar tanto tempo en prisión? Moi boas tardes. Estou encantado de estar co alcalde de invitarme de vacacións a Santiago de Compostela. Eu quero redimir os meus pecados con un sacerdote aquí un pouco especial que atopei na estación. Que tal, pai Rubén? Pois moi ben, filla, pero non sei eu se andarás vivindo un pouco en pecado, E logo, Rubén, que ven? Só ou nalgunha comparsa? Non, veño só, que teño que facer de xurado e este ano pinta moi difícil, ademais, dando unha volta por aquí pola esplanada da estación de tren, a verdade é que cada ano hai máis e eu creo que mellor e cada vez é máis difícil tamén po xurado. Pois entón imo pasalo ben, e a ver se me perdona os pecados. Eso é máis difícil. Estamos co equipo completo de Fernando Alonso e co mesmísimo Fernando Alonso, que non pensedes que cambiou de equipo, senón que sigue con Ferrari. Que tal, Fernando? Todo ben, moi ben. Contame de onde vides e por que vides de Fernando Alonso compañía. Vimos de Santiago de Compostela, de San Marcos, porque a idea ocorreuse un amigo meu e, bueno, levonos 2 días máis ou menos facer todo isto e aquí estamos.
estamos nunha carroza ben especial que dan ganas ata de comela, e polo que vexo, ademais, é ecoloxista. Contanos un pouco cal é a vosa carroza. A nosa carroza queremos escenificar con ela o conto de Hansel e Gretel. Nos vimos todos de chuches, de caramelos, e Hansel e Gretel están dentro da súa xaula e hai por aí unha bruxa que os vai a engordar ben para comelos, como é o conto. De onde vides, cantos vides? Vimos dende Arzúa e hoxe aquí estamos 30 e algo, cerca de 40 persoas. Polo que vexo, home, costaría facelo, pero bueno, foi barato porque está todo feito con cousas recicladas. Sí, é que en eso consiste, somos unha asociación infantil, claro, temos que estamos un pouco limitados por eso, porque o presuposto é moi escaso, sempre utilizamos material de reciclaje, outros anos con cartón, con bolsas de plástico, este ano quixemos facelo con botellas de auga, e esa é sempre a nosa dinámica. E aquí temos un rapaz que me quere facer a competencia, porque tamén ten un micrófono. A ver, choca aí. A ti gustache ir de chuche? Sí. Contame un pouco da túa carroza, que é o que máis che gusta? Todo. E a actualidade tamén está no Antroido. Eu penso que a actualidade deste ano tamén pasou por unha polémica vaca que facía as súas necesidades nun camiño, e xa vexo aquí que hai unhas cantas que non sei se pensan cagar polas rúas adiante. Mira, preparadas imos, ves? Levamos cueiros, levamos destes aparellos e nada, pretendemos ser moi limpos, moi limpos. Se non os máis numerosos, case. Eu quero saber de onde vides, cantos sodes. Somos de centros socioculturais, aproximadamente che digo que somos uns 300, de distintos centros socioculturais e de locais da rede de centros que temos aquí en Santiago. Indios ou caníbales ou... No, maorís. Maorís. E como se vos ocorreu de maoríes? Porque vexo que están feitos a man. Están feitos a man, unha das compañeiras, que sería a que teria que estar falando aquí, é a que se lle ocorreu a idea. Lanzámonos todos a por iso. Pois estamos nunha auténtica cantina mexicana co xefe da banda, que tal? Boas tardes. Moi boas tardes. Eu quero saber cantos sodes e de onde vides. Pois somos aproximadamente sobre 40 personas, vimos da zona de Meicende, que pertenece ao concello de Arteixo, e vimos aquí a pasalo ben. Non sei se traedes moito tequila ou... Bueno, algunha botelliña de tequila hai, inda que non o probemos. Non sei por que a temática mexicana decidistedes este ano, non sei se sempre ides todos os anos. Vamos a ver, este é o terceiro ano que concursamos aquí en Arteixo, pero a agrupación nosa leva 20 anos de existencia, entonces nunca repetimos disfraz, sempre innovamos cada ano distinto. Imos pillar a xefa desta banda cas manos na masa. Hola. Dando os últimos retoques. Dando os últimos retoques, sí. Cantos sodes, de onde vides, esta temática tan colorida, explícanos un pouco. A ver, somos do Carballiño. Somos unha comparsa que salimos hai 18 anos. É o primeiro ano que asistimos aquí a Santiago. E bueno, vamos a ver como funciona isto.
G regresou do espacio, pasou por Portonovo e trae todo o seu mundo ata aquí. Qué bonito, chama atención, el planeta de los simios. El planeta de los simios, sí. ¿A quién se le ocurrió? Pero aparte del planeta de los simios, a los 70, de verdad. Sí, no, es porque ahora con las películas nuevas y tal, decidimos hacer de la antigua y... ¿Cuántos sodes? Pues creo que 60. ¿60? Sí. ¿Y cómo repartisteis? ¿La mayoría son simios? Sí, hay unos poquitos que son los humanos, que eran los esclavos. Sí. Y después pues están el resto de simios, las mujeres, los hombres. Y preparar todo isto, canto tempo levou? A estatua esta que está aquí detrás empezamos en noviembre. Moitas noites de... Claro, porque cada un fai as súas cousas e cando acaba todo a vida normal, non? Sí. Por exemplo, contanos como facedes un destes cascos? Pois mira, un destes cascos, pois sería o plástico o... sea, está feito de cero, non utilizades ningún tipo de base. Non, sería o plástico, despois con periódico, pintura... Dándolle forma... Claro. Estamos Caroliña del Araño e como non, nunca nos deixan de sorprender porque este ano imos falar cun sombreiro. Vai ser a primeira vez que entrevista un sombreiro na miña vida. Exactamente. Como definirías o voso disfraz? É unha especie de pato raro. Reunímonos na asociación 3 meses ou así antes e... 3 meses? Sí, todos os fins de semana. Que foi o máis difícil deste disfraz? Este ano foi moi difícil. Sí, por qué? Rellenar estes tubos. Esas cousiñas que parecen que case non se ven, sí, pero claro, coselas e darle a claro. volta, enchelas, Claro. Cada ano ides poñendo máis difícil, non? Sí. Pero cantos sodes na asociación? 40, nenos, maiores... Sí, nenos, maiores, a xente de 70 e pico, sí. É un xeito de estar todos xuntos nalgo de especial e divertido, non? É pasalo ben, sobre todo cando vamos ali, os fins de semana son especiales. Porque para vos non é simplemente o día de entroido, senón que tamén é todo o proceso anterior, non? Exactamente. Que ten para vos de especial o día de entroido aquí en Compostela? Pois pasalo ben, simplemente pasalo ben e divertirnos, que é do que se trata. Despois, se nos dan algo, pois moi ben. Vos gañades premios varios anos e sempre sodes galardoados e recoñecidos. Eses cartos despois en que se reinvirten? En facer novos... O próximo ano, pos traxes, e facemos unha ceniña para todos. Polo menos, non? Claro. Para celebralo. Pois nada, moita sorte. Gracias. Pois somos a comparsa Os Olfamidas de Campo Lameiro, da provincia de Pontevedra. Bueno, pois nós sempre vamos con unha temática fantasía, non un traxe típico nin piratas, nin egipcios, nada, sempre un tema fantasía, inspirado máis ben pois un poquinho na temática de Canarias, Brasil e todo isto. Por que vides a Compostela? Porque eu levei moitos anos vindo aquí en Entroido, gusta moito a xente de aquí de Santiago, é sempre moi animada, moi divertida, sempre te animan, te aplauden e pasamos moi ben aquí, a verdad. Por exemplo, nas salas están feitas con alambre, toda a base da estrutura de alambre de ferro, e o resto, pois, goma eva, as telas, lentejuela, pedrería... Pois mira, a media que estamos gastando anualmente, incluindo todo, traxes, transportes, comidas e todos, 25.000 euros. Todos aquí. A agrupación formamos casi 90 personas, entre músicos e bailarinas, e un poquinho incluindo a conta final do Entroido sempre eso, 25.000 euros. Somos de Conxo, vimos aquí polo aire, temos unha compañía, Ir Conxo, temos as tasas, temos todo o que queirades, mire, aquí temos. Como unha aerolíneas Conxo no aire, oferta do mes, viaxe en globo, viaxe en paracaídas e viaxe en avioneta. Sí, sí. Vimos do Centro Sociocultural de Conxo, quen quera vir aquí ao ano, que veña, cuanto máis mellor. Sodes de todas as idades, non? De todas as idades, cantos máis xente, mellor. Non vides simplemente de Super Mario Bros, vides máis como dun xogo de Nintendo, Sí, ¿no? vamos en general de todos los videojuegos, bueno, los más representativos que se nos ocurrió.
Y bueno, tenemos Game Boy para representar lo que son directamente los videojuegos, no solamente los personajes. Y bueno, Donkey Kong, Super Mario, Mortal Kombat, lo más representativo. ¿Quiénes sois? ¿De dónde venís? Somos de aquí mismo. ¿Sois de aquí de Santiago? Sí, de aquí mismo. ¿Sois una agrupación, un grupo de amigos? Un grupo de amigos, llevamos ya como 12 años, 13, este es el 13º. ¿Cuántos sois? Somos 24. Claro, lo complicado aquí será pensar un tipo de disfraz para que todos vayáis a gusto, ¿no? Exactamente, a gusto. Y esto gusta mucho, se ha visto que sí, que todo el mundo le gusta y genial. Es complicado, supongo, lo de hacer las cabezas, toda la parte más representativa de tener tiempo, ¿sí, tener no? tiempo es lo complicado, conseguir tiempo. ¿Y cuánto tiempo invertisteis? Perdí la cuenta, este año no lo sé. ¿Cuándo empezasteis, por lo menos? Pues hará 3 meses o algo así, 2 puede ser, pero fue todo a ratitos, no teníamos tiempo y pues nada, con prisa. Super Mario, que haya muchas estrellas y muchas setas. Queremos verte con la cabeza ahora. Sí, a ver. Sí, claro. Soy Rocío, vengo todos los años, o intento venir todos los años y pues una idea de última hora, pues es como una fantasía de una muñeca de noche. El arcoíris sé que no pega mucho, pero como le da mucho color, pues también se lo puse ahí. Pues normalmente viene mi hermana, pero es que estamos esperando un bebé y entonces este año pues no puede venir. Rubén é o máis listo de todos, porque ven cun traxe que frío non pasas, a que non? Non. Nada de frío. De que vas disfrazado? Ainda que eu xa máis ou menos o cheiro. De indio. De indio. Ti eres moi indio? Sí. Eres moi indio, fas moitas travesuras? No. Non, eres bo? Sí. Veñen de lámpada de casa fina. De casa fino, de Palacio de Versalles. Pero de cousa boa. Bueno, boa, ouro e plata. Ouro e plata, que máis se pode pedir, platino, non? Sí. De onde vides? De Tomiño? Pues vimos de Tomiño, de Pontevedra. Sí. O vos é unha fantasía bastante realista. Sí, bastante realista. Intentamos recrear unha lámpara de araña, o que é a antigua lámpara de araña de Palacio de Versalles. Empezamos a traballar, pois cando acabamos este ano, bueno, este ano xa temos a idea do ano que ven. Entonces, xa máis ou menos vamos organizando, vamos prevendo o que temos que facer, o que temos que comprar, bueno, vai surgindo problemas, vai surgindo enfados, e solucións. E o tempo que botamos é tremendo, o sea, desde outubro que empezamos en serio, as navidades casi comemos as uvas cosendo e pegando. Cada un fai o seu sempre, o sea, iso se fai un tipo patrón e sobre iso despois se escolle a forma máis fácil, porque isto somos desde nenos de 4 anos hasta xente de 70 e algo que de anos. Entonces, bueno, buscan a forma de que sea unha cousa que non agobie, que ao final acaba agobiando, porque a última semana é un estrés, verdad? É un estrés malísimo, non? Era o que ibas a decir. Malísimo. Pois levamos vindo pois uns 5 anos, nos gusta porque hai muitísima comparsa, hai muitísima afición, muitísima xente. E aparte, iso da vidilla. E logo que a xente do pueblo tamén anima muitísimo, bueno, da cidade anima muitísimo. Entonces, bueno, pois disfrutade moito. Igualmente, a vos.
E vos sodes de que exército? De que exército? Do exército hípico de Santa Polonia. Sodes do exército hípico de Santa Polonia e tamén do exército de pouco frío. Sí. Porque aínda que vai sol e non chove, un pouquiño de frío vai, non? Sí. E ti vas de pantalóns curtiños. Son atrevidas, somos atrevidas. E como confeccionaches o disfraz? Por WhatsApp. Pois co que había en casa. Non vos rompiches moito a cabeza, non? No. Porque esta idade a cousa é disfrazarse pero estar guapa. Home. De que vas vestida? De pirata. Pero una pirata guerrera, ¿eh? Sí. Una pirata de las que dan mucha guerra. Sí. ¿Cómo te llamas? Daniela, Daniela, ¿y de dónde vienes tú? de aquí de Santiago. Vives aquí en Santiago y viniste con papá y mamá a verla. Sí. Pero lo guay es que papá y mamá también se disfrazaron. Sí. Papá de rockero peligroso. Sí. Y mamá un poco de India. Sí. Sí, pero aquí lo que mola es tu disfraz. Sí. ¿Te gustan mucho los carnavales? Más o menos. Sí. Sí. ¿Y por qué no te gustan del todo? Porque la cabalgata es un rollo y tarda mucho tiempo en empezar. Claro, es que entre que se viene de allá de la estación, va subiendo, hay que tener mucha paciencia. Sí. Pero este año no llueve. No. Claro. ¿Cómo quieres que te llame? ¿Carla o Peppa Pig? Pepa. Pepa, estás muy guapa disfrazada de Pepa. ¿Quién te hizo el disfraz? No te vayas, ven. ¿Quién te hizo el disfraz? Abuela. ¿Te hizo abuela el disfraz? Estoy aquí con dos rapazas chinas, que son chinas, sí. y que estáis aquí estudiando. Sí. Realmente sois tres, pero una tiene más vergüenza y se quedó ahí atrás. Sí. ¿Estáis estudiando aquí en Santiago? Sí. La universidad. Estáis aquí en la universidad en Santiago. Sí. Este es el año que vais a estar aquí, ¿no? Un semestre. Sí. ¿Y conocíais el carnaval? ¿Sabíais de él? No, pero creo que es todo el Halloween en España. Sí. Sí, O sea, conocíais Halloween, pero no el carnaval aquí en España. Ah. Y en cuanto escuchasteis, dijisteis, nos vamos a disfrazar. ¿No os vais a vestir un poco? Tú vas de enfermera, ¿no? Sí. Ella sí. ¿Y tú? Vampire. De vampira. Sí. ¿Te gusta lo que ves, el ambiente? Sí, me gusta muchísimo. Todos se están disfrutando, sí, está bien. ¿Qué os parece a vosotros la ciudad, Compostela? Muy bien. Sí, muy tranquila, muy bonita, sí. Estoy aquí con Carapuchiña e Colobo. Qué guapa vas. ¿De qué es tu disfraz? Cuéntame. De Caperucita. Sí, ¿y el lobo quién es? Pedro. ¿Es tu hermano? Pedro, ¿qué tal? No, no es tu hermano, ¿quién es? Es meu amigo. É teu amigo. Hola, Pedro. Pedro non quere falar. Non. Pedro dalle vergonza. Sí. Pero a ti menos. Quen che fixo o disfraz? Eva. Quen é Eva? Aquela dali? Minha nai. Ah, é tua nai. Fixo che Eva o disfraz. É moi bonito o disfraz, É a única cousa da que te disfrazaches en todo Entroido ou disfrazaches de algo máis? De algo máis. De que? De Olivia Newton-John. De Olivia Newton-John. E bailabas como a ela? Sí. E como? Fasme unha demostración? A ver, como? O Maimar. Así es como se dice tu nombre. Cuéntame de que vas disfrazada, o Maimar. Pois... De gatita, non? Algo así, ou de gato. De Mini. De Mini, quen che fixo o disfraz? Mamá. Pero entón, vamos perfectos, porque eu vou de Mickey e ti de Mini. Ti eres a irmán de Elsa, non? Sí. Como Es ella. Esa, a tua irmán vai de Elsa e ti vas da outra irmán. Como se chama a outra irmán? Ana. Que estos son os personaxes de Frozen.
que é a túa peli preferida. No, Non? no. Cal é a túa peli preferida? Mi película favorita es la de los pingüinos de Madagascar. Ah, e por que non vas vestida de pingüino, entón? Porque quiero. Porque te gusta máis este. Sí. Estás máis guapa con este traje. E tú en que cole estudias? En el de Area Longa. Pues saluda a toda la gente de tu clase, ¿no? Sí. A ver, ¿cómo se llama tu clase? Se llama... ¿Cómo es? ¿Clase de segundo, de primero? De primero. Clase de primero, pues saluda a todos tus compañeros de primero. Dile, hola. Hola. sempre celebramos. Sempre, ainda que sea cunha careta, cunha peluca, sempre algo facemos.
E non sei se seguides tamén todas as tradicións de comer hoxe un pouco. Sí, bueno, vimos delo. Con orellas, con filloas, vimos ben cargadiños. De Pirera. ¿Y tú? De Guerrero de los Romanos. ¿Tú? No, está bonito. Bueno, ¿qué es lo que más os gusta del carnaval? Las carrozas. Nos gusta mucho, lo malo es el clima, porque en nuestros países jugamos con agua esta época, ¿verdad? Al menos en el mío, y claro, aquí por el frío no, pero bueno, lo pasamos igual bien, pero y nos gusta mucho. Hoy está bien, la verdad, pero el año pasado, por ejemplo, fatal, pero igual vinimos a verlo porque nos gusta. Voy de iPhone, pero no lo hicimos, lo compramos. ¿Qué es lo que más te gusta del carnaval, del martes de Antroido? Todo el mundo que va disfrazado y las carrozas. Soy una mariquita. Non sei aínda de que vas. De polo, un polo preñado. Bolo preñado ou polo preñado? Polo con lunares. Bueno, que teu disfraz é así quentiño, non? Sí. E iso que hoxe acompaña o tempo. Sí. Pero sempre salides. Un pouco de calor. Sempre sí, salides. Todos los años vimos. Este año fue improvisado, así, de loquitos. Entón, Rosendo... No, eso según ella. Parece que voy de pirata pola espada, máis que nada. No, hombre, no, Rosendo, fíjate en la cara, en esas melenas. Temos aquí a, non sei, toda a fauna que había en Santiago. Venga, contádeme, sempre saídes, sempre os animales? Sí, sempre nos gusta vir bueno, ver o carnaval e disfrutar un pouco de familia, así, máis grande ou máis pequeno, para ir metendo tradición. Este ano levades un pequeniño, non? Sí, naceu o 22 de diciembre, bueno, 2 mesiños. Cantos anos tes? Moitos. 120 ou? Ai, non tanto, pero ainda penso chegar alá. Porque non hai idade para celebrar o Antroido, que non? Hai que disfrutalo. E xa comeu as orellas, as filloas? As filloas, a cacheira, todo. A ver, que temos aquí un... Ti de que vas? De Tigre. A ti que o que máis che gusta do Antroido? Os disfraces. Pues a mí lo que máis me gusta do Antroido é comer as filloas e a festa que hai e os bailes que fan.